Bo día a todos. Estades escoitando Falando de Nós, o podcast onde viaxamos polas raíces da cultura galega. Eu son Carmen. Eu son Noelia. E eu son Laura, e hoxe traemosvos un episodio moi especial. Imaginade un camiño de terra, rodeado de carballos centenarios, cun río que murmura ao lonxe. Iso é Galicia, e iso tamén é Ramón Otero Pedrallo. Exacto, porque hoxe queremos falar da súa vida, da súa obra e sobre todo desta visión que tiña da terra galega como algo sagrado, algo cheo de memoria, de identidade. Pero antes de nada, sabedes quen foi Ramón Otero Pedrallo? Nado en Ourense no 1888 e falecido no 1976. Foi moito máis ca un escritor. Foi político, intelectual, historiador, xeógrafo e, sobre todo, un dos grandes defensores da cultura galega no século XX. Foi membro das Irmandades da Fala, do Partido Galeguista. Participou na redacción do Estatuto de Autonomía de 1936 e tamén foi o primeiro catedrático de Xeografía en galego na Universidade de Santiago de Compostela. E como escritor deixou unha obra inmensa, cultivou a narrativa, o ensaio, a historia, sempre cunha visión moi galeguista, moi humana e moi poética da realidade. Obras como Arredor de sí, O espello na Serán ou Os camiños da vida son fundamentais para entender a alma de Galicia. E agora, de entre todos os puntos que temos preparados, que vos parece se comezamos coa natureza galega a través dos ollos de Otero Pedrallo? Paréceme ben. Se hai algo que define a obra do Otero Pedrallo é a presenza constante da natureza galega, pero non como fondo, non como a paisaxe estática, senón como un personaxe máis. Sí, a natureza está viva, fala, sente. É espello das emocións dos personaxes, da súa identidade. A terra e a xente están conectadas. Otero falaba dunha paisaxe interior. Por exemplo, nas súas obras, as montañas, os vales ou os ríos non só son físicos, representan tamén conflictos internos, desexos e recordos. É unha forma moi poética de entender a realidade. E tamén moi simbólica, por exemplo, el tiña unha visión dual da terra, por un lado, a Galicia rural, montañosa, interior, por outro, a Galiza costeira, aberta ao mar, pero ambas partes compartían unha mesma alma. Na súa narrativa, os camiños non levan só a lugares, levan a momentos da vida, a reflexións, a encontros cun mesmo. Por iso, dicía que Galicia era como un corpo vivo. E dicía tamén que o ser humano non era dono da terra, senón parte dela. Unha conexión espiritual, un equilibrio natural que hoxe, tristemente, está moi alterado. Mozas, que vos parece se falamos agora da paisaxe como identidade? Dalle, imos aló! Para Otero Pedrallo, a paisaxe era a identidade, era historia, era cultura, e el tiña claro que perder a paisaxe era perder unha parte de nós. Como el dicía, coidar a paisaxe e conservar a alma de Galicia. Que frase máis potente, é real, porque cando unha aldea quedaba abandonada ou cando un monte se enche de eucaliptos non é unha perda ambiental, é unha perda cultural. El escribía moito sobre iso. En Arredor de sí, por exemplo, o protagonista volve á súa terra natal e atopa que a paisaxe é como un espello do que foi e do que xa non é, unha busca da propia identidade a través da terra. E iso tamén pasa en O espello na Serán, onde o tempo e a paisaxe se confunden, se entrelazan, é case máxico. E agora preguntámonos, que diría Otero Pedrallo do mundo de hoxe? Do cambio climático, da contaminación, da destrución de espazos naturais? Eu penso que estaría fundamente preocupado, porque para el a desconexión do ser humano coa natureza era xa entón un problema. Imaginade agora. Probablemente diría algo como isto. O cambio climático non é unha alteración dos ciclos naturais, é unha ferida no espírito do mundo, un síntoma de desconexión do home coa natureza que lle deu forma e sentido. E tamén diría que hai que volver a mirar a terra co respecto antigo, como aos labregos e os mariñeiros que sí que sabían escoitala. El admiraba profundamente a vida rural, non a vía como algo atrasado, senón como un modo de vida cheo de sabedoría, de valores, de comunidade. A terra como entidade viva, a paisaxe como memoria, que fermoso, non? Pero hoxe moitas aldeas están baleiras, moita mocidade marchou, moitos saberes perdéronse. E con todo, tamén hai esperanza, hai proxectos que buscan recuperar esa conexión, aldeas que volven ter vida, mozos e mozas que deciden cultivar, falar galego, vivir doutro xeito. E como di na súa obra poética, o futuro non será máis humano senón é tamén máis terra, máis verdade, máis Galicia. E para rematar esta parte, queremos compartir unha carta imaginaria que Otero Pedrallo podería escribirnos dende o futuro. Querido pobo galego, dende o silencio das pedras e o murmurio dos carballos, escríbovos co corazón da terra. Galicia foi para min máis ca un lugar, foi alma, memoria, idioma. Hoxe vexo aldeas baleiras e camiños cubertos de silvas, pero tamén novos brotes, xente nova que volta, que sementa, que fala de novo a lingua que nos une. Non confundades progreso con esquecer quen sodes, a modernidade sen raíces é só ruído. A nosa forza está en escoitar a terra, en lembrar os nomes antigos, en vivir con humildade e verdade. Galicia precisa de vos, non a deixedes soa. Con todo o amor do mundo, Otero Pedrallo.
E así rematamos esta viaxe tan potente que creou bolboretas no noso interior pola obra e pensamento de Otero Pedrallo, un home que fixo da palabra un xeito de amar Galicia. Un referente non só da literatura, senón do pensamento galego. Un faro que nos axuda a non esquecer quen somos. E tamén a escoitar a terra, mirar o rural con outros ollos, a valorar a lingua e cultura como parte do noso futuro. Se queredes afundar máis, recomendámosvos ler Arredor de sí ou Os camiños da vida, non vos deixarán indiferentes. E como diría el, a paisaxe é unha alma que fala a quen sabe escoitala. Gracias por escoitarnos en Falando de Nós. Ata o próximo episodio. E lembrade, coidar da terra e coidar de nós. ¡Queremos vos! ¡Un biquiño!